Converter o Pazo da Cultura e o recinto feiral de Pontevedra nunha illa enerxética. Son os dous edificios municipais que máis electricidade consumen e o obxectivo do Concello é conseguir o maior aforro enerxético posible a través dun paquete de medidas de 3 millóns de euros. Para nós é un proxecto pioneiro neste campo, porque a verdade é que imos a por a disposición unha cantidade grande de recursos económicos para mellorar a eficiencia enerxética dun edificio pois que, sen dúbida, é un dos máximos consumidores de enerxía eléctrica deste concello. A actuación contempla a instalación de placas solares nos dous edificios coa intención de conseguir que o 100% do que ali se consome proveña de fontes renovables, unha medida que permitiría tamén a creación dunha comunidade enerxética derivando o excedente a outros edificios. Nun principio están pensadas para autoconsumo do propio edificio. A intención sería conseguir casi o 100% de consumo con enerxías renovables. Pero non descartamos en absoluto que esta instalación poida servir para as mencionadas, falábamos na Axenda Urbana, as comunidades enerxéticas, e ver a posibilidade de que den servicios a outras instalacións municipais, non? E a que nos ven ou a que nos virá a todas a cabeza pois é o propio pabillón dos deportes. A outra das principais melloras está centrada na mellora da envolvente, mantendo a súa estética exterior por ser Premio Nacional de Arquitectura no ano 99. Ademais, tamén se contempla a mellora do confort térmico e da iluminación, que será toda de tipo LED. O terceiro eixo do proxecto xirará en torno á digitalización de todos os seus sistemas. Controlaremos digitalmente pois todas as cuestións que teñen que ver co funcionamento do edificio, non só en cuestións que teñen que ver coa emerxencia, sino tamén en cuestións que teñen que ver co aforro enerxético, de forma que poderemos saber en tempo real os consumos e detectar pois posibles disfuncións do equipamento. A intención do Concello é financiar este proxecto a través de fondos europeos do Programa de Impulso á Rehabilitación de Edificios Públicos. De conseguir a captación destes fondos, todas as melloras terían que estar executadas antes de que remate o ano 2026.